Boas tardes a todos e a todas. Moitísimas grazas, señor vicepresidente da Diputación de Pontevedra, autoridades, amigos, moitísimas gracias por acompañarnos hoxe nesta exposición a pesar das inclemencias do tempo porque non podía caer peor, pero bueno, para min un placer darlles a benvida a esta exposición tan suxestiva como o seu título, San Sebastián, corpo de beleza e dor, unha paixón privada. Cando cheguei á dirección do museo, esta foi unha das primeiras propostas expositivas que tiven sobre a mesa. Presentoume Xosé Manuel Buxán Brán, desde o primeiro momento vimos a magnífica calidade da colección e o seu gran interese para o público. Por iso me resulta especialmente satisfactorio vela materializada hoxe, máis de 2 anos despois. Non podo máis que comenzar por agradecerlle ao profesor Buxán a súa paciencia. El sabe ben das dificultades de encaixar todas as pezas no puzzle que supón a programación expositiva dun museo. Comprobaredes que en breves minutos que a espera valeu a pena. Esta exposición é o resultado de máis de 30 anos de investigación rigorosa e apaixonada. Desde que Xosé Manuel Buxán presentou a súa tese doutoral sobre o homoerotismo na iconografía de San Sebastián na Universidade do País Vasco no ano 1995, continuou ampliando este traballo. E hoxe, a base desta exposición materializada xunto a nosa compañeira Natalia Fraguas, conservadora do museo e especialista en arte gráfica. Xuntos fixeron un gran traballo na concepción e estructuración da exposición na que a cor, a iluminación, a distribución dos elementos e a información que acompaña as obras completan de maneira extraordinaria a significación das obras expostas. Estas obras provellen todas elas dunha colección particular galega e isto non é anecdótico. Hai aquí unha reivindicación do papel que pode xogar o coleccionismo privado na preservación e na difusión do patrimonio cultural. A paixón íntima e case secreta que move as e os coleccionistas convérteos en figuras imprescindibles no ecosistema da arte. Sabémolo moi ben no Museo de Pontevedra, no que unha parte notable dos nosos fondos provén de coleccións privadas que ao longo dos anos se foron depositando ou foron doadas á nosa institución. O coleccionismo privado é un aliado imprescindible na salvagarda da memoria colectiva. Esta mostra conecta épocas e linguaxes. O cerne da mostra é unha maravillosa colección de gravados que arranca no século XVI e chega ata a actualidade, cunha destacada presenza de mestres gravadores europeos dos séculos XVII e XVIII. Pero unha das virtudes máis salientables é a capacidade de establecer conexións entre a contemporaneidade e a historia da arte. Vemos aquí obras de grandes figuras como Lucas van Leyden ou Jacques Callot, xunto a aproximacións recentes como as de Keith Haring ou Roberto González Fernández. Vemos gravados barrocos ao carón de portadas de libros e discos actuais. E o que descubrimos é que os artistas contemporáneos seguen a beber desa bagaxe histórica que a iconografía sebastiana segue viva, que o pasado non é un arquivo morto, senón unha fonte da que bebe a creación actual. Esta exposición amosa que non hai arte contemporánea sin diálogo permanente coa tradición. Por esa razón, creo que a exposición interesará a públicos moi diversos. Haberá quen veña atraído pola impecable técnica do gravado barroco, quen se sinta chamado pola fonda pegada da figura de San Sebastián na cultura pop, quen se interese pola iconografía religiosa ou quen queira explotar as lecturas sobre o corpo e o desexo e o marcado erotismo da figura de San Sebastián. Máis útil en séculos anteriores, explícito e reivindicativo actualmente e convertido en icona da homosexualidade. Esta exposición non ten unha sola lectura, ningún só destinatario, pero todas as persoas que se acheguen, polo motivo que sexa, penso que atoparán perspectivas enriquecedoras. Antes de rematar, quero darlle as grazas a todas as persoas que fixeron posible este proxecto. Por suposto, aos comisarios e a todo o equipo do museo, a Fátima Cobor, responsable de exposicións do museo, e a todo o personal,
implicado na súa materialización. Tamén a todos vostedes, moitas grazas e benvidos. Doulle a palabra a miña compañeira Natalia Fraguas. Ai, perdón, primeiro vai Xosé Manuel Buxán. Boas tardes a todas e a todos. Bueno, eu pensei que iba a facer tándem coa comisaria Natalia Fraguas, pero podemos facelo entre os dous, porque ela ademais que é moi aplicada como boa conservadora de museo. Bueno, o primeiro de todo é que levo 33 anos na Universidade de Vigo e a verdade é que fixen moitas cousas, pero non fixera justamente o máis persoal do meu proxecto de arte vida casi. E entón, en este caso, foi algo que lle propuxen a Ángeles Silve e que descubrín que, bueno, o espazo do Museo de Pontevedra, por suposto, un museo provincial, é o lugar máis acaído para este proxecto, que vades saber que é moi de historia de arte. É un proxecto moi de historia de arte, moi implicado coa contemporaneidade tamén, na gráfica expandida, e que é unha historia que naceu, pois, o contábamos en estas roldas de prensa estes días, isto nace cando eu son doutorando e estou en unha libraría que se chama Le Mot à la Bouche. Bueno, ahora acaba de fecharse, pero estivo durante moitísimos anos. Le Mot à la Bouche, las palabras a la boca, era unha libraría gay que había en Le Marais, en París, e que eu descubro un ensayo de Dominique Fernández que falaba de San Sebastián, homoerotismo, etc. E dixen, isto creo que pode ser interesante para a miña tese doutoral. E isto de aí nace, de un ensayo que eu leo, bueno, sempre as referencias librescas suelen ser moi comuns no mundo da academia. Entón, nace de aquel libro mercado en unha viaxe a París, en el barrio de Le Marais, e bueno, e foise desenvolvendo durante tantos anos. Poderíamos decir moitas cousas, pero para non enrollarme, simplemente a experiencia que vades a ter aquí, creo que é a máis importante que vades a ter deste proxecto, é que a extraordinaria calidade dos gravados. Os gravados son, como vai ben decir a conservadora de gravado, son... É sintomático o feito de que só hai 2 gravadores españois en toda a colección. Son todos flamengos, son todos franceses, son todos belgas, son todos ingleses, italianos moitísimos, porque evidentemente a reivindicación que fan de San Sebastián non ten nada que ver coa que ocurría en Xeral, mutatis mutandis, cambiando o que haxa que cambiar, coa iconografía dos San Sebastiáns españois, moito máis devotos, moito máis populares, e que o entenderedes perfectamente cando vexades todas as estampas que temos aquí. Das cuestións técnicas vai vos falar ela. Que máis podo decir aparte toda a librería? Esta é unha exposición que eu tratarei de convencer a directora para que teña unha segunda parte, porque me parece super importante o feito de que quedaron moitas cousas foras. Esta exposición tamén foi unha criba por parte tamén da cocomisaria, que tamén tiña mirada allea e que eu sempre reivindiquei desde o primeiro momento cando eu presentei a directora un cocomisariado. Porque entre as persoas que están aquí tamén hai xente que pintou San Sebastián, moita xente diferente, máis da que a xente sabe. Entón, queremos combinar con tallas que quedaron fora desta exposición, con pezas... Aquí non hai nada de pintura e fotografía, lo cual é un escándalo nunha exposición actual. Solamente, precisamente, non metimos nada nin de pintura nin de fotografía, precisamente para esa segunda parte, que parece tan acaída para Pontevedra, non? O tema San Sebastián, que nunca se tratara no Museo de Pontevedra, na cidade que é o seu patrón e os premios de San Sebastián, etc. E entón, claro, non hai nada de fotografía, non hai nada de pintura, hai algo de talla, vade saber que hai marfiles, hai alabastros, hai pedra caliza, pero hai un importante conxunto xunto con cousas contemporáneas
coas que dialogaríamos, que deben ser reivindicadas e que animo ao vicepresidente e a directora a que podamos facerlle esa segunda parte. E non sei que máis podemos decir. Xa te deixo a ti. Seguro que están desexando entrar xa. Sí. Nada, eu simplemente creo que xa coa introducción da directora de Ángel Estilbe, un pouco que resumiu Xosé, queda claro o que máis ou menos se va a poder ver dentro. Eu que quero explicar un pouco como plantexamos o comisario e máis eu, que creo que ao final fixemos un bo equipo, ainda que non nos coñecíamos. Parte dunha colección, como dixo a directora, o coleccionismo é fundamental para as institucións museísticas, é o orixe. Entón, bueno, queríamos dar, isto parte dunha colección, e queríamos darlle a representación, a posta en escena desta mostra, pois un pouco un guiño a ese coleccionismo. Ides ver que os cadros non é que estén acumulados, pero sí están distribuídos dunha forma en composicións un pouco diferentes ás que estamos habituados, o mellor todo en continuidade, cunha orden cronolóxica. Aquí non hai en esa orde cronolóxica, así que é verdade que hai uns grupos temáticos que nos sitúan un pouco e nos contextualizan no conxunto xeral da exposición, pero é unha exposición para disfrutar, para contemplar todas as obras que están nesta exposición, que son grabados, ademais das obras que están en outras de escultura, marfil, cerámica, son obras de primeira clase, de acordo? Con artistas europeos fundamentalmente dos siglos XVII e XVIII, pero tamén do século XX. Tamén na montaxe pensamos que era moi interesante, sobre todo Xosé insistiu en esa cuestión, en conxugar nun mismo espazo unha obra do século XVII con outra obra do século XX, facendo un conxunto, un equilibrio, un xogo que eu creo que lle dá ao resultado final unha apariencia bastante estética. Tamén teño que decir que nun principio Xosé non era moi partidario de expor, lembras, máis que grabados, e convencino para que, para intercalar outras pezas, como son, xa repetimos varias veces, unha escultura, un marfil, unha cerámica, que abran o abanico, que reflexen que a imaxe e a iconografía de San Sebastián pode ir máis alá da obra bidimensional, da obra gráfica, e dar pé a unha futura mostra. Por último, quero tamén decir que é interesante para o museo esta exposición, esta mostra, porque dende sempre a fotografía, que, invítolles tamén a que podan ir á sala contigua, que é un complemento perfecto para esta exposición, a fotografía, o igual que o grabado, dende sempre ten sido considerada unha obra quizáis de segunda clase, un arte menor. Eu evidentemente estou en total desacordo, porque como poderán ver, son obras en sí mesmas que, ademais, ao longo da historia tiveron un papel fundamental. A posibilidade de que a partir de unha matriz, de unha única plancha, se pudiesen facer múltiples reproducciones, permitiu achegar a gran parte da sociedade obras que estaban en ámbitos privados e que, contribuindo a difusión científica, educativa e tamén cultural. Tamén, xa termino, pero unha cousa que me pareceu a mí moi interesante e que constitui un descubrimento é que cando unha mostra parte de obras dunha colección privada, detrás de cada unha desas obras hai unha historia, outra historia, pois como se foron conseguindo, cal é a primeira que forma a colección, o regalo que me fixeron de forma inesperada, un viaxe de repente nunha tenda que comentabas, do coleccionista que atopa aquel tesouro que non esperaba. Entón, invítolles a que pensen que hai detrás, que lean as cartelas que están traballadas por Xosé con moita información adicional que aporta eses datos, e tamén os marcos que son maravillosos, na súa maioría, foron conseguidos tamén dese xeito, de forma intermitente ao longo dos anos, e, son unhas obras de arte tamén en sí mesmas, eu penso, algunhas, e que, dan o resultado final un conxunto, pois eu creo que, vou a dicilo, non está ben, pero eu creo que quedou fenomenal. Espero que lles guste. Vale, grazas. Moitas grazas. Bueno, muchas gracias a todos, buenas tardes. Pues la verdad es que en el museo estamos en una vorágine continua, tengo que decirlo así. Si hace apenas unos meses clausurábamos una Bienal de Arte Contemporánea que habíamos recuperado después de 15 años y que tuvo no solo el éxito del público, que es lo más importante,
125.000 personas vinieron a ver la Bienal de Pontevedra, sino que además tuvimos el éxito de la crítica. Nos dieron el premio más importante a nivel de Galicia. La Xunta de Galicia reconoció la Bienal con toda la importancia. Acabamos de saber que es uno de los eventos más importantes de cultura contemporánea a nivel nacional. Hemos tenido en el Museo de Pontevedra, nos han dado la medalla de oro de la Academia de Bellas Artes Gallegas. Yo no puedo estar más contento, pero es que no para ahí. Es que acabamos de recibir el ok de patrimonio para poder presentar el proyecto en el Ayuntamiento de los edificios centrales, que es un paso fundamental, y en unas pocas semanas, si todo va bien y si para de llover, se van a iniciar en Santa Clara uno de los proyectos arqueológicos más importantes de la provincia de los últimos 15 años. Y no se queda ahí. Si Dios quiere, el 28 de junio, y no hay ningún problema, que en principio no lo esperamos, la obra Cumbre de Castelao, de derradeira lección do mestre, va a venir a este museo. Por lo tanto, este museo no para. Y todo esto con jornadas como la que hemos tenido hoy, magníficas y maravillosas, con exposiciones continuas, con trabajo. ¿Y esto por qué puede ser? Bueno, pues esto puede ser, en primer lugar, gracias al trabajo de los trabajadores del Museo de Pontevedra, que son trabajadores de primer orden nacional e internacional, y lo sabemos cuando vamos fuera, cuando vienen, pues que nos reconocen el trabajo. Segundo, por tanta y tanta gente que colabora de Bellas Artes, como tenemos aquí al comisario de la Universidad de Vigo, el profesor Busán, que ha hecho una labor magnífica, y que eso es colaboración. Tanta y tanta gente ha colaborado y colabora con nosotros, gente propia del museo como Natalia, que ha hecho una colección magnífica. Y ahora mismo, los que seáis de Pontevedra, pues tengo que decir que tenemos dos exposiciones muy de Pontevedra y muy del museo. Una que a mí me ha encantado, de fotografía histórica de la ciudad de Pontevedra, y os invito a todos que la veáis, y otra que he visto por primera vez y que es maravillosa. Tengo que felicitar a los comisarios porque es algo, bueno, estéticamente maravilloso. Yo no sé de arte, sé lo que me gusta y lo que no me gusta, pero estéticamente me ha llamado la atención, y que tiene un componente rupturista también distinto, y que yo creo que le da un toque magnífico. Simplemente agradecer a todas aquellas personas que trabajan por y para el Museo de Pontevedra. Tenemos aquí un ecosistema maravilloso con Bellas Artes, con el museo, con la Diputación, con el Concello, con la Xunta, con la gente, con la Facultad de Diseño, con tantas y tantas personas que trabajan y colaboran, y tenemos que seguir trabajando en este sentido. Y ahora os invito a entrar en la exposición, que es francamente maravillosa. Muchas gracias a todos.